Xa avanzamos na unidade anterior que o suxeito de oración atopase en estreita relación coa persoa do verbo. Nesta parte, imos practicar o aprendido e profundar un pouco máis neste tema, pois aproveitando que xa aprendemos o artigo, atenderemos tamén a instancias onde o suxeito non é propiamente un sustantivo, senón un adxetivo. En xeral, estes casos veñen dados polo poder de sustantivación do artigo. Pero imos xa coa análise dunha oración que nos sirva de exemplo. hoi andreioi aei tus sentais majais hipomenusi. Unha vez lida a oración establecidos os seus sintagmas, obtemos a seguinte estructura. Posto que o verbo atopas en terceira persoa do plural, o seu suxeito será un nominativo plural, cuxo representante na frase é o sintagma hoi andreioi. Aquí, Trátase dun exemplo de sustantivación do adxetivo polo artigo que lle acompaña. O sintagma sería equivalente a hoi andreioi anthropoi, os homes valentes. Aei é un adverbio cuxa función natural é a de complemento circunstancial, neste caso de tempo. Tus quindinus, como acusativo é o candidato perfecto para complemento directo do verbo e finalmente atopámonos cun sintagma preposicional que ven a funcionar tamén como complemento circunstancial, neste caso de lugar, segundo o significado da preposición en. Con isto xa podemos construir a traducción. Os valentes sempre resisten os peligros nas batallas. Pasamos a outro exemplo. Ta dicaia, uc aei fanera esti. En ta dicaia, o artigo sustantiva, un adxetivo neutro plural. Cando se trata de adxetivos neutros que non van acompañados dun substantivo concordante, adoitan traducirse engadindolle o sustantivo cousas, ou o artigo neutro o. Aquí, ta dicaia, poderíamos traducilo por as cousas xustas ou o xusto, sendo ambas traduccións equivalentes. Lembra ademais que un acusativo plural neutro pode ser suxeito dun verbo en singular, polo que ta dicaia cumpra as condicións pedidas para ser suxeito do verbo esti. O axetivo do sen nominativo encaixa como atributo, que sabemos non adoita levar artigo. A frase, ademais, está negada polo uso do adverbio de negación U. Tras a completa análise, dúas traduccións correctas da frase poderían ser «O xusto non sempre é evidente» ou «As cousas xustas non sempre son evidentes».